Desde o Colectivo Republicano de Redondela, queremos convidarvos a algo moi sinxelo. Non esquecer. Porque cando esquecemos, repetimos. E cando lembramos, entendemos o que somos. Por iso comezamos falando claro. O venres 10 de abril, ás 7:30 da tarde, no Multiusos da Xunqueira, conferencia sobre a violencia contra a muller con Belén Rubido, Natalia Feijóo e Elena Comesaña. Porque a memoria tamén se construe xuntos. O sábado 11 de abril, ás 2:30, xantar popular en Finca Tabatá, con música en directo de Xoán Pillado, Conchi García e Alberto Pazos. E hai momentos que non son para falar, son para sentir. O domingo 12 de abril, ás 12:30 da mañá en Chapela, no Alto da Concheira, e ás 5:30 da tarde, no Cemiterio dos Eidos en Redondela, haberá ofrendas florais, recordando os que loitaron pola democracia e a liberdade. E seguimos facendo preguntas. O martes 21 de abril, ás 7:30 da tarde, presentación de Visto para Sentencia, con José Antonio Martín Pallín, maxistrado emérito do Tribunal Supremo. Isto non vai de 4 días, vai de quen somos e do que non queremos perder.